A Estrada Vella de Marín verá moi cambiada o seu estado actual nos vindeiros anos. Todo isto se Costas e a Xunta aproban o estudo que esta mañá presentaron dende o Concello de Pontevedra e que ten como fin dar continuidade nun único sentido á rúa Rosalía de Castro. Para conectar esta estrada coa avenida de Marín, o Concello decantouse pola creación dun novo viario que atravesará a parcela de Costas que se usa como aparcadoiro disuasorio e que conectará a estrada antiga de Marín coa avenida. Poñer Rosalía de Castro desde Ferran de Ladreda até a vía do tren, até a ponta de vía do tren, dirección única de saída, beiras rúas amplias, unha liña de estacionamento, bueno, o que colle, non? O sea, exactamente a mesma sección que ten Rosalía de Castro no tramo anterior. Entón, para os que veñan de Marín ao chegar aí, toparíanse unha dirección prohibida. Entón, pola parcela onde se poñen os circos, non? Parcela de Mollabao, facer un pequeno vial para que poidan pasar, non, a avenida de Marín, que vai paralela ben cerca, non, que ten 2 carriles de entrada, non, para completar o circuito e poder facer ese tratamento, non, de mellora urbana. Este proxecto terá que ser aprobado por Costas e pola Xunta. Mosquera xa adiantou esta mañá que ambas administracións están conformes con este plantexamento. Para comezar estes traballos terán que realizar unha pequena modificación do pexón, polo que o concelleiro non se aventura a dar datas neste momento. Esta actuación incluirá ademais a reforma integral do actual aparcadoiro disuasorio que sería rehabilitado e reordenado. Con todo, estamos a falar dun orzamento aproximado de 3 millóns de euros que tería que asumir o Concello pontevedrés.